Tras la inauguración da ponte, tanto Rafael Luzán como Xosé Crespo visitaron as instalacións da Asociación de Persoas con Discapacidade Intelectual, Aspadeza, sita no entorno da finca de Mouriscade. Creo que a labor social da Diputación xa é de todos conocida, e creo que a labor social que está facendo, neste caso, Aspadeza, tamén quero desde aquí aproveitar esta ocasión para felicitarlo. Non? Van a ver ese magnífico centro que teñen construído aquí na propia finca da Diputación, cedida este terreno pola Diputación, construído con financiación da Xunta de Galicia, da Diputación e do Concello de Lalín, e que, en definitiva, permite que pois, personas con discapacidade desta comarca pois, teñan un sitio e un lugar axeitado donde poder estar. A Deputación fixo lle entrega de material diverso, mentras o presidente provincial e o alcalde saludaron os monitores e os usuarios, contentos de recibir a visita. A ver.